Minha naizinha morreu no parto. O pai foi um desgraciado. Mamã foi violada. Pois aqui viveu meus tios, que eram irmãos de mamã, foram os que me criaram. Trabalhavam nas terras dos Prejos. Não sabe o que chamamos isto dos Prejos? Isto era dos Prejos. Trabalhavam nas terras. Entonces, a mí introduxime con eles, claro, aquí. Entón eu quedaba con os meniños aquí, e eles iban traballar, iban ao mar. E eu despois empecé xa a ir de manhã a Arbeiro, que foi unha rebenia moi grande. E ao mar, con meu tío, ao parello, ao chinchorro, unha jamela grande, a bojar, e a tirar polo cabo do aparello, asentada nun banquiño do barco, a escoller as ameixas, os cachos para o mar, e as ameixinhas para ali. Meixas, tatos, carneiros, viña, cortábase todo jardaba, todo a carta, era pouco, pero bueno, era bo. Un pouquiño tempo, pero despois fui cuidar con mi niña, que veu Loliña, que lle levaba 5 anos, e xa non pude ir. A escola, tengo que coidar os meniños. Meus tíos tiñan que ir ao xornal e ao mar. E despois mandábame, e despois como había moito que non fora, non quixen ir. Eu andaba a pestiña seca, que non fora nadie, eu iba unha hora e se traía. Porque o meu home se iba ao motor, no motor daquela non ganaba nada. Iban a viña e viñan baldeiros, porque dicían que debía botar fuegos para comer o peixe ou tal, que outro se engollía. Entón non pescaba nada, iban a viñan baldeiros. No, que tuve suerte, no, que comer non me faltou, fin. No, comer non me faltou, nin bons meus filliños. E aquí estou, filliño.